desta proposta que hoxe debate ou somete a votación o Bloque Nacionalista Galego. É certo que é unha iniciativa, cando menos, interesante, sobre todo porque diríxese nunha dirección radicalmente oposta ás propostas recentralizadoras que no día de hoxe defende o PPDG e o Partido Popular no conxunto de España a través de esa chamada Lei de Racionalización e Modernización da Administración Local. Unha chamada Lei de Administración e Modernización da Lei da Administración Local que no seu artigo 45 insta a supresión das comarcas e parroquias, neste caso no noso de Galicia rurais, que como saben vostedes é a esencia ou mesmo forma parte do sinal de identidade do noso país. Forma parte tanto do noso sinal de identidade como que o artigo 27.2 e o artigo 40 do noso Estatuto de Autonomía centran o noso desenvolvemento territorial a través das comarcas e tamén das parroquias rurais. Pero non solamente esta norma que o cerne do noso país, ou que mesmo supón non? O eixo da actuación do noso país, ou debe ser así, a pesar da conducta contumaz contra el do Partido Popular, como é o Estatuto de Autonomía, senón que mesmo o artigo 1.2 da Lei da Administración Local de Galicia efectivamente sinala que o desenvolvemento territorial do noso país tense que levar adiante por mor ou diante das comarcas e mesmo tamén das nosas parroquias rurais. Efectivamente, como sinala o Bloque Nacionalista Galego nesta proposta, a intención e a vontade política do legislador, neste caso nas mans do Partido Popular, é justamente pular pola recentralización do Estado, non solamente pular por isto, senón deformar o título 8º da Constitución Española, xa de por sí moi minguado e xa de por sí con unha escaseza desenvolvedora, pois, sobre todo porque o artigo 2 da nosa Constitución Española sí que fai un híbrido respecto do rol que xogan as nacionalidades históricas e sobre todo o rol que xoga o noso país por ser como é unha nación. Isto, efectivamente, non gusta a Troika, nin lle gusta o Partido Popular de Galicia, nin lle gusta o Partido Popular de España. E tanto é así que, lonxe de camiñar na senda que sería o correcto, e sobre todo no argumentario que o ministro Montero aduciu para introducir esta norma, lembremos que o ministro Montero sinalaba a necesidade de aforrar 7.125 millóns de euros e dicía que para aforrar eses 7.125 millóns de euros era imprescindible, efectivamente, atallar o Estado das autonomías, recentralizar o Estado, atacar as competencias dos nosos municipios, suprimir as comarcas e as parroquias, pero casualmente na dirección oposta darlle pulo, darlle dotar de moitas máis funcións a esas administracións, as chamadas deputacións, como dixe no século XIX, que ademais de caducas, ademais de sermos contrarias á nosa propia historia do noso país ou mesmo do que debe ser o acontecer xurídico do noso país, no desenvolvemento comarcal do mesmo, efectivamente, queren controlar a todos e cada un dos municipios a través deses entes que son fonte, niño de corruptelas e de caciquismos. Non esquezan vostedes que moitos dos mestres ou mesmo a doctrina respecto do que debe ser entendido como corrupción entende nun sentido amplo que tamén as formas caciquís entende que tamén as formas clientelares deben ser tildadas, alcumadas como fórmulas absolutamente corruptas. De isto, efectivamente, o noso país ten moito que dicir, sobre todo nesas experiencias terribles centradas sobre todo na Deputación de Ourense, por ser o caso máis rechamante que non o único, e efectivamente no que con tono de burla o señor Baltar chegou a afirmar que todas as persoas que se contrataban casualmente na Deputación Provincial de Ourense eran do Partido Popular porque resultaban ser moito máis listas. Efectivamente,
isto semella pues unha conducta absolutamente irresponsable, por non decir noxenta, nun dirixente político, pode causar, parece que na bancada do Partido Popular causa risa, eu non creo que seña ninguna risa, todo o contrario, sitúa este país, dende logo, en tempos predemocráticos, por dicilo amablemente. É certo que a proposta que formula o Bloque Nacionalista Galego non chega ata o final da cuestión. A final da cuestión sería a supresión destas entidades, repito, niño de corruptelas e de corrupción e de clientelismo, como son as deputacións provinciais. O objetivo é, para a Alternativa Galega de Esquerda, suprimir estes entes alleos á nosa realidade política, alleos á nosa cultura e alleos á historia do noso país. É certo que este debate foi cristalizado o 30 de xuño de 2011 no Congreso dos Deputados, no que se instaba a supresión das deputacións provinciais, e é certo que despois, tras unha enmenda que formula o Partido Socialista, pois o debate queda realmente pois nunha posición híbrida, na que conseguimos adecuar simplemente ou mudar, modificar os preceptos da ata o de agora Lei de Bases de Réxime Local para acomodarnos á realidade autonómica, para acomodarnos efectivamente a ese designio político que temos que tecer no noso país. Pero é certo que queremos facer varias reflexións. É curioso que o argumentario do señor Montoro e do Partido Popular seña un argumentario económico, non? Parece que os municipios son os causantes da crise, non son os banqueros, non son Galloso e o señor Méndez no noso país, non son os que causaron a crise, parece que os causantes da crise son os nosos municipios e mesmo a xente do común. Pero mesmo nese argumentario perverso que expón o Partido Popular, efectivamente, como saben vostedes, o obxectivo de déficit para o ano 2012 centrábase en 40.000 millóns de euros. O conxunto de gasto de custe para a administración pública no conxunto do Estado español só das deputacións provinciais supón sitúase por enriba dos 22.000 millóns de euros, de tal xeito que semella que, en primeiro lugar, se ese fora o obxectivo real do Partido Popular, deberían empezar podando a administración efectivamente por esas deputacións que non sirven absolutamente para nada máis que para seguir enredando, para seguir facendo negocios os homes e mulleres do Partido Popular e mesmo para garantir un sistema clientelar e corrupto fundamentalmente no conxunto do país. Pero non solamente eso, as deputacións provinciais en Galicia supoñen un custe de por enriba 600 millóns de euros, por non falar, que falamos, deses 108 deputados e deputadas que non son elexidos democráticamente, senón, como saben vostedes, a través de os sistemas de partidos judiciais, en o que a cidadanía, efectivamente, non ten participación directa. Isto, nesas claves, dende logo, nos falamos en claves democráticas, pero é bastante grave que diante da posición no debate de investidura do señor Núñez Feijóo, no que volveu a indicar que nesta legislatura iba a levar adiante a reforma electoral no noso país, non para mellorala, nin para facela máis proporcional, ou para que votemos como galegos e como galegas nunha circunscripción única, ou mesmo para que deixemos estar sobrerepresentadas as provincias do interior frente ás provincias de Coruña e Pontevedra, non que o obxectivo do señor Núñez e da súa equipa de traballo é efectivamente reducir a Cámara Parlamentar de Galicia a 61 deputados e deputadas. Pois a Alternativa Galega de Esquerda dille, señor Rueda, que empecen polas deputacións, empecen por aí que teñen bastante traballo que facer e non, efectivamente, metan a tesoira no único órgano, ainda que sabemos así bastante aparentemente, formalmente democrático que temos no noso país. Gañemos en proporcionalidade, gañemos en democracia e, desde logo, non gañemos nesas fórmulas corruptas que vostedes, obviamente, queren seguir defendendo. Efectivamente, o artigo 45 defende a supresión das comarcas e das parroquias do rural. Convendrá comigo, señor Rueda, que isto é fulminar directamente a historia deste país. Semella é importante, e así o pide este grupo político Alternativa Galega de Esquerda,
que traballemos en ponencia conxunta sobre un debate comarcal, o desenvolvemento comarcal do noso país, pola importancia que ten, sobre todo, como sabe vostede, por esas eivas que temos, non só en termos da administración local, que tamén territorial, senón mesmo en todas as estruturas do Estado en Galicia. Falemos, como xa falamos, por exemplo, da administración de xustiza, entre outras moitas. Esta proposta que trae o Bloque Nacionalista Galego insta a modificación dos artigos 2.1, 4.1, 9, 26, 31, 36 e 43 da actual vixente de bases de réxime local. Compartimos o espírito desa norma, sobre todo porque nos primeiros dos preceptos que citei, o Bloque insta a supresión desa denominación, desa permanente constancia que fai na lei das provincias e das illas ou dos procesos insulares. Mesmo tamén, na segunda parte dos preceptos, no artigo 31, no 36, no 43, efectivamente sinala e suxeita a unha norma de carácter autonómico o desenvolvemento do que deben de ser as competencias que deben ter as deputacións provinciais ou mesmo os concellos no noso país e non a inversa. Pero tamén queremos lembrar que casualmente, son cousas da vida, non sabemos por que razón, o noso país xa conta con unha norma do ano 89 na que en principio se teñen pactado e regulado cales teñen que ser esas funcións a lei 889 de 15 de xuño sobre a delimitación, a coordinación de competencias das propias deputacións provinciais. Señor Rueda, é bastante chamativo que calquera que lea con atención estes preceptos verá como casualmente o que aquí está en vigor, o que son en principio, ¿no?, o que deben de ser as competencias das deputacións provinciais, efectivamente ninguna de elas se cumple. Casualmente, outras competencias que non teñen nada que ver, repito, con a cuestión das deputacións provinciais, efectivamente, sí son atendidas por parte do Partido Popular e mesmo algunhas con éxitos, como estamos vendo, absolutamente cuestionables. En ese sentido, aínda que unha proposta intermedia e que nos, efectivamente, queremos que se avance noutro modelo e que sí que facemos, dende logo, xa esa proposta, non, de que debatamos da necesidade desa posta en común, non, do desenvolvemento comarcal do noso país para tratarnos en serio, é dicir, o fundamental dun país é ter cohesión territorial e ter claro cales son as funcións que cumple cada un dos entes que añeles. Se hai unha duplicidade sin cumplir ou atender ninguna función concreta, sin dúbida, señor Rueda, esas son as deputacións provinciais. No que atinxe a propia proposta que fai, aínda que non se reflicte no propio texto, como é obvio, porque se trata de mudar a lei de bases de réxime local respecto da proposta da mudanza, non, e adecuación ao carácter territorial que debe ter esa Cámara que é o Senado, efectivamente, así nos gustaría que fora. Con todo e con eso, sin checar ata o final e tratarse dunha adecuación á realidade autonómica e que nos facemos propio desa realidade autonómica a través das comarcas e das parroquias, obviamente, Alternativa Galega de Esquerda vai a darlle o visto bo a esa proposta do Bloque Nacionalista Galego para ser tomada en consideración. O resto de argumentarios vertidos polo Partido Popular que parece traen causa dunha crise que non foi causada ou que criminaliza aos municipios deste país, obviamente é cuestionada e despreciada pola Alternativa Galega de Esquerda. Repito, 22.000 millóns de euros é o que lle custan ao Estado español o conxunto das deputacións do mesmo. Por tanto, se queren aforrar, empecen aforrando por esas institucións que, ademais de caducas, reaccionarias, clientelares e caciquiles, son absolutamente inútiles no século XXI no noso país. Moitas gracias.